Presidente, bo día a todas e a todos. Bo día, señora conselleira. Galiza foi, en 2014, a segunda comunidade autónoma con máis accidentes mortais en xornada laboral, con 59 falecidos, só por detrás de Andalucía, claro, con unha gran diferencia de poboación e de poboación activa. En canto a gravedade dos accidentes, o 97,9% do total foron graves e 59 foron mortais. Estos datos supoñen un aumento do 25,53% nos accidentes mortais respecto a 2013. Ademais, as 59 mortes ocurridas en xornada laboral sitúa a Galiza a segunda no ranking das comunidades autónomas con máis accidentes mortais. Os datos sectoriais demostran que no sector da pesca producíronse un total de 1.197 accidentes. No ano 2014 deixa un balance de accidentes de buques pesqueiros intolerable para Galiza e para a xente do mar. Producíronse ao menos un total de 24 mortos en 6 accidentes que requiren xa un análisis profunda por parte da Xunta de Galiza e do Ministerio que se tomen as medidas necesarias para que non volva a repetirse. O 17 de febreiro de 2014, o pesqueiro Nuevo Sara, con base en Mera, Coruña, volcou cando recollía as nasas do polvo preto da Marola no Golfo Ártabro, co resultado dun morto e un supervivinte. O 10 de marzo, o pesqueiro Santa Ana, en Barranca, preto de Cabo Peñas, co resultado dun único superviviente e 8 mortos. O 1 de abril, o arrastreiro Mar de Marín colisionaba na ría de Vigo co buque Roro Baltic con un balance final de 5 mortos. O 17 de abril, o arrastreiro con base en Marín Marnoso se inunda e volca a unhas 20 millas ao norte de Navia, deixando 5 mortos máis para a xente do mar. O 29 de novembro, o volanteiro de Celeiro, Safrán, se inunda, volca unhas 35 millas ao norte de San Sebastián, co resultado de 2 mortos. O 16 de decembro, o buque bateiro Paquito número 2, con base na ría de Vila García, zozobra ao dobrar o cabo de Corrubedo. Se suman 3 mortos máis a longa lista, 2 dos cales siguen todavía desaparecidos. O balance final de 2014 deixa un total de 24 mortos, dos que 7 seguen sen aparecer. É ben sabido que a pesca é unha das actividades máis perigosas no Estado español e moito máis todavía en Galiza, e que a maioría dos índices de sinistralidade superan considerablemente outras actividades económicas perigosas, como por exemplo a construcción. Sen embargo, non se pode permitir que isto siga sucedendo e esperar que ocurra outro accidente para volver a decir que se van tomar medidas que nunca se chegan a efectivizar. Resulta imprescindible mellorar as condicións de vida, traballo e seguridade dos traballadores e traballadoras do mar e da pesca en particular, porque actualmente estamos experimentando un retroceso notable que nos sitúa de novo nas condicións previas ao ano 1978. Pero tampouco quero esquecerme do marisqueo a pé, realizado mayoritariamente por mulleres nunhas condicións moi precarias e sen máis equipas de protección individual que as que elas mismas apañen. Unha labor dura físicamente que co paso do tempo deixa secuelas na saúde das mariscadoras, horas en posturas forzadas, molle nas aguas frías do noso mar. Polo exposto, presento esta emenda que me parece indispensable e fundamental. É fundamental que os traballadores e traballadoras do mar coñezan os seus dereitos en materia de saúde laboral, as EPIs que deben ter e a súa disposición e as normas de seguridade específicas do sector. En canto ás persoas que desempeñan a súa labor por conta propia, será o ISGA quen lles debería proporcionar as EPIs. Non se poden reclamar dereitos se non se coñecen. A formación é fundamental. Polo tanto, a emenda presentada vai, espero que sea aceptada, de tomar as medidas administrativas necesarias para que todos os traballadores e traballadoras do sector pesqueiro e marisqueiro reciban a formación específica en materia de seguridade e saúde laboral impartida polo ISGA. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.